Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega é un libro que reflicte moitos anos de investigación do Instituto de Ciencias de Patrimonio de Santiago de Compostela e de outras institucións, nomeadamente da Universidade de Santiago, que teñen colaborado connosco nestas investigacións. O obxectivo do libro é fornecer ao lector e lectora instrumentos para poder identificar na paisaxe que ven a canda eles, poder identificar a pegada das paisaxes prehistóricas arqueolóxicas anteriores. O Atlas Arqueolóxico da Paisaxe Galega o que fai é recorrer os 7.000 últimos anos de prehistoria e arqueoloxía de Galiza para identificar o tipo de paisaxe característica de cada un dos momentos culturais que se sucederon ao longo deste tempo. A arquitectura é unha parte importante do libro. Paisaxe e arquitectura son xeitos de construir o espazo. É por iso que o libro fai un repaso exhaustivo de cales son as principais formas arquitectónicas nos principais momentos da prehistoria e arqueoloxía de Galiza. Este libro é, en definitiva, un bo exemplo de como a arqueoloxía, o traballo dos arqueólogos e arqueólogas, pode contribuir a comprender mellor que é a paisaxe, como se forma a paisaxe e como vivimos nela. Este libro intenta falar, sobre todo, de dúas cousas. A primeira é que a paisaxe, o que entendemos como a paisaxe, que é un concepto que polo xeral asociamos sempre á natureza, a fenómenos naturais, é realmente un produto moi complexo no que a acción das persoas, a acción dos homes e das mulleres ten moitísimo que ver, e non só no presente, como para ben ou para mal, casi sempre para mal, estamos acostumados a saber hoxe en día, de que as persoas destruímos moitas paisaxes ou facemos impactos moi negativos sobre ela. Sin embargo, que este feito foi así, ou leva sendo así dende hai moitos miles de anos, e que eso que chamamos paisaxe é realmente un produto tanto da acción da natureza como, sobre todo, en grande medida, da acción das persoas. A segunda cousa que o libro intenta contar é que a arqueoloxía non é só eso que facemos neses lugares especiais chamados xacementos arqueolóxicos, sino que a arqueoloxía é algo que se pode facer tamén tendo a paisaxe en xeral como obxecto de estudio. Do mesmo xeito que a arqueoloxía é hoxe en día un traballo case sempre moi colectivo, no que interveñen un montón de especialistas diferentes e cada un aporta o seu coñecemento específico, este libro tamén é o resultado dun esforzo colectivo no que participamos até un total de 21 autores, procedentes a maior parte de nós da arqueoloxía, pero tamén hai especialistas de outros ámbitos como a historia da arte ou o paleoambiente, e cada un de nós aportamos a nosa perspectiva e a nosa experiencia concreta para construir este coñecemento colectivo que é resultado dunha experiencia de case que 20 anos de traballo en diferentes paisaxes e lugares de Galicia.